Todo listo en Boiro para acoller este sábado unha nova edición da Noite Aberta. 32 establecementos ofrecerán descontos aos clientes que por cada 10 euros de compra recibirán unha participación para entrar no sorteo de diversos agasallos na ruleta da sorte. E os negocios que participan, eses 32 negocios, van a estar señalizados cunhas bandeirolas rosas que poñen Noite Aberta para que todo o mundo sepa os que participan. Todos os tickets de compra que superen 10 euros teñen dereito a unha tirada da nosa ruleta, super ruleta da AVE, que vai a ter moitísimos agasallos. Temos balóns de playa, bolsas, palas, frisbees, está un pouco enfocada a época que estamos agora, que é o verán. Entonces, como dixen, todos os tickets superiores a 10 euros tendes dereito a unha tirada da superruleta que vai estar exposta na calle peatonal. Ademais das degustacións, sorteos e sesións DJ promovidas polos establecementos participantes, o Concello organizará tamén unha ampla programación con actividades culturais e obradoiros durante toda a xornada. Temos obradoiro de maquillaxe, temos obradoiro de verbas en galego, despois dos espectáculos Bichocas de Xarope Tulú e Elas de Berorrilo, todo isto entre as 11:30 da mañá e a 1 da tarde do sábado, e despois pola tarde temos, a partir das 5, obradoiro de arte de letras, obradoiro de moldeado de sisel, moraima de Percubebés, Pepa a Loba de Cris Collazo, Superhéroe de Fran Rey, Son Animal de Paco Nogueiras. É dicir, entre obradoiros e pezas teatrais, toda a tarde para os máis cativos, tanto na praza do Centro Social como na Rúa Tenencia. Os cativos poderán acceder tamén ao parque de hinchables que se instalará na Praza de Galicia, coas invitacións que entregarán os distintos establecementos.